Dende a Confederación Española de Persoas con Discapacidade Física e Orgánica convocaron esta mañá concentracións en puntos claves de 35 cidades do Estado. Entre elas estaba a cidade de Pontevedra. Este encontro fixérono ás portas da Oficina de Consumo, que non é accesible para persoas con mobilidade reducida. E aínda, pois como podemos ver aquí na Oficina de Consumo de Pontevedra, un sitio que leva máis de 26 anos na mesma ubicación, pois tempo tiveron de poder axeitalo e cambiálo de ubicación para poder ser accesible para todas as persoas, non? Dende esta entidade din que en Pontevedra queda moito por facer en edificios como a Oficina de Consumo, a de Tráfico ou a Subdelegación do Goberno, pero sobre todo onde se debe realizar unha maior atención é nos establecementos de titularidade privada. As administracións deben obrigar a estes espazos a cumprir coa normativa. Bares, cafeterías, peluquerías, etcétera, ¿no? Onde, pues, bueno, as persoas con discapacidade tamén exercemos parte da nosa vida e claro, aí, bueno, ben é certo que hai máis dificultades, pero tamén hai menos exixencia por parte das administracións públicas en que se cumpra a normativa e en establecer normativas a súa vez tamén máis exixentes e tamén establecer algún sistema de infraccións e sancións que sexa eficaz e que evite que quen non queira cumprir a normativa pois non se saia de rositas, non? A partir do 4 de decembro entra en vigor unha nova normativa que obriga as administracións públicas a contar con todos os seus espazos adaptados para as persoas con discapacidade ou mobilidade reducida. De non cumprir con esta normativa, dende COCENFE din que terán que chegar aos tribunais. E entonces, bueno, pues claro, se a propia administración non cumple o que dice que ten que cumprir, pues se nos fai máis complicado exercer os nosos dereitos. Pero para algo estarán os tribunais e aí tenemos que chegar. Se a cousa non vai polas boas, pues bueno, tenemos que chegar hasta aí. Por esta razón demandan unha accesibilidade universal, o cumprimento da legislación, unha lei de infraccións e sancións que garanta a accesibilidade, a implicación cidadá e unha estrategia nacional sobre a accesibilidade.